O Concello de Boiro está a adoptar diversas medidas de apoio á hostalería para minimizar a grave crise económica que afronta o sector por mor das restricións e peches impostos pola pandemia, entre elas a devolución da parte proporcional das taxas por ocupación de vía pública correspondente ás terrazas do ano 2020. O Concello iniciou o pago dos importes xa satisfeitos que ascenden a preto de 14.000 euros. Dende a semana pasada, xa a semana pasada sale unha remesa e agora esta semana, a principios de semana, outra remesa, estamos facendo a devolución do pago de tasas que os hosteleiros fixeron por ocupación da vía pública co tema das terrazas do período do ano 20, a parte proporcional non utilizada co tema da pandemia. Están sendo efectivos, xa os digo, desde a semana pasada e estes días, que decir, esta semana con moito viernes ou mellor o luns, pois xa será efectiva ao resto dos que quedaban pendientes. Con respecto ao presente exercicio, a Corporación Boirense xa aprobou a suspensión da ordenanza para poder eximir os hostaleiros do pago. No mes de decembro tamén todas as forzas políticas apoiamos a exención deste imposto de terrazas para o período 2021, de donde o Goberno, e podo falar por resto da Corporación, estamos ou queremos apoiar o sector hosteleiro, tamén ao comercio, que non podía ser menos, a eses sectores que o están padecendo tamén moi mal, e bueno, estamos centrando todos os esforzos administrativos en eles, incluso tamén co resto dos empresarios, como Copel Reactiva, que gran parte do personal do Concello está volcado nesas subvencións para poder que os empresarios reciban o antes posible ese diñeiro, non? Xunto a estas medidas, o Goberno local estuda outras fórmulas coas que contribuirá á recuperación económica destes dous sectores claves para a economía local.